Aínda que non cos prazos previstos nin ao ritmo agardado, as obras da futura nave do Club de Remo de Ribeira continúan. Está previsto que este mes se coloquen as pranchas laterais do edificio, concluindo así a estrutura exterior. As obras seguen o seu curso, sabemos que é unha actuación que non ten o ritmo que nos gustaría a todos e a todas, pero non están paralizadas, as obras seguen o seu curso e neste momento pois están agardando a que veñan as planchas, os laterais desas paredes, que será pois a envolvente dese club de remo. Están encargadas e esperamos que agora a mediados de setembro poidan xa empezar a instalalas e, por tanto, o edificio quede plenamente pechado para poder seguir facendo as obras no seu interior, que serán moito máis rápidas e agardamos que ao finalizar o ano 2025 pois poida estar xa máis ou menos rematado ese club de remo. Dende o Concello lembraron as trabas con que se atopou o proxecto, posto que foi preciso realizar un modificado para asegurar a base sobre a que se asenta a futura nave. A actuación foi complexa, que tivemos que desenvolver dende o proxecto inicial máis básico, porque non estaba realizado en tempo e forma, e tivemos que facer modificacións e informar tamén a toda a poboación de que houve problemas co solo e tivemos que facer un modificado para pois afianzar que ese terreo fose firme e que, por tanto, pudese soster o edificio na instalación que vai a estar emprazado. Eu espero que as obras agora collan o ritmo que necesitan para poder finalizalas, xa digo, estamos prevendo que contra final de ano poidan estar máis ou menos listas. A obra contará cun investimento de máis de 1 millón de euros para dotar o Club de Remo dunhas instalacións axeitadas que permitan a práctica deportiva para unha entidade que está a cadar moitos éxitos.